Lo que más me impactó fue un puente derribado y el carácter gigantesco de la plataforma, hasta el punto de que uno no se explica cómo podía haber llegado la plataforma por la ría hasta chocar con el puente. A silueta do barco víase no ceo e eu dixen: "Pero isto non é un barco calquera", crendo que era unha lanchiña normal que chocara coa ponte. Ese día las estachas fallaron todas. ¿Por qué? Porque la fuerza del viento estuvo sobre 140. Non se dou ningún aviso, posto que, repito, así se especificaba no fax que nos remite o Servicio Meteorolóxico. Para min foi un temporal imprevisto. De súpeto empeza a falarse de que ven un remolcador de Xixón. Creo que era o Alonso de Chaves, non? Pero non se usou porque para preparar a maniobra non tuvo tempo suficiente para preparala, entón se nos pasaba a hora. Sería terrible pensar que se permiteu que o barco chegara á ponte por non pagar unha factura que sería demasiado gravosa pola actuación do Alonso de Chaves. Los temas de conducciones de aguas están prácticamente resueltos. Houbo problemas porque, bueno, a propia Xunta de Galicia tampouco actuou como debera actuar. Viñeron aí, sí, unha delegación oficial a ver a ponte como estaba, pero máis ben para sacar a fotografía, non? Aquela xente o único que quería era derrocar un goberno lexítimamente constituído, que era o meu, del goberno de Ferrol, e como era un goberno do PP, valía todo. É que estamos nun país onde ou te moves ou se non, non hai nada que facer. O barco, debido ao vento, desplazouse uns 300 metros navegando de costado e tal e como viña empotrouse no que era a Ponte das Pías. E digo no que era porque a zona dos pilares desta ponte quedou totalmente destruída. O que non destruiu o barco quedou desplazado e inutilizado para o tráfico durante bastantes meses. Agora mesmo están vendo vostedes a zona do Peirao de Astano, donde estaba anclado o Discoverer Enterprise. A Discoverer está considerada a maior plataforma de perforación do mundo e non é pra menos. 24.000 toneladas de peso, unha manga de 38 metros e unha lonxitude superior a dous campos de fútbol así o testemuñan. Estas dimensións xigantescas unidas ao forte temporal que onte azoutou Ferrol confluíron no denominado efecto vela ou, o que é o mesmo, unha xigantesca mole ofrecendo resistencia a ventos furacanados. Normalmente, cando un mira un barco desde unha ponte, normalmente esa ponte é alta e o barco vai por abaixo. Eu tiña esa intención de ver o barco por abaixo e a ponte arriba. E cando mirei hacia o mar, para o mar, eu nada máis que vía negrura, negrura por todas partes. E mirei para arriba e a silueta do barco víase no ceo e eu dixen: "Pero isto non é un barco calquera", crendo que era unha lanchiña normal que chocara coa ponte. Era completamente oscura a noite, entón, máis que ver a plataforma, vías como unha sombra, pero era como estar nunha película, non sei, non parecía real, non parecía real. O que máis me impresionou foi ver como a calzada da ponte estaba como cunha navallada totalmente limpa, estaba cortada, pero como si fora cun coitelo moi afiado. Lo que más me impactó fue un puente derribado y el carácter gigantesco de la plataforma, hasta el punto de que uno no se explica o no se explicaba bien en ese momento cómo podía haber llegado la plataforma por la ría hasta chocar con el puente. Nun dos peiraos da factoría que teño ás miñas costas, a antiga Astano, estaba amarrada a xigante plataforma petrolífera Discoverer Enterprise. A noite do martes 13 de xaneiro de 1998, un forte temporal esnaquiza unha a unha todas as estachas que a suxeitaban e leva a deriva contra a Ponte das Pías. A mañá seguinte, moitos espertamos con esta insólita imaxe. Outros, aquela noite, nin sequera chegaron a dormir. Era terrible, era unha noite das que podemos dicir que se recordarán para sempre, no? Tablós polo aire, auga que salía por todas partes, choiva que viña co vento que aínda doía máis. Fernando, boas noites. Hola, Marcial, boas noites. Que pasa Mira, por Ferrol? Falando de aquí da gasolinera. Sí. Está cortado o tráfico aquí no Puente das Pías. Porque parece ser que un barco de aí das Astano debeuse desamarrar e está contra o puente. Non se sabe exactamente os desperfectos que hai, pero por lo menos farolas tirounas e rompeu a cañería de agua. E parece ser que, según din aquí, que están os de municipales e todo, coa noite que non se ve moito, pero parece que algo se resinteu a ponte. Chamaron sobre a 12:45, así, eu recibo unha chamada da central dicindo que unha muller da zona de Caranza, que está aquí preto, dicindo que o barco máis grande que estaba en Astano, as palabras foron isas, o barco máis grande que estaba en Astano que estaba á deriva, non? Eu entérome do accidente á 1:30 máis ou menos da medianoite. Estaba eu sentado nun sillón da casa e nese momento chamoume un policía municipal e díxome aquelas palabras que me quedaron gravadas, que foron: alcalde, el puente de las Pías ha chocado un barco y tiene una grieta. Puxen un chándal plastificado que tiña porque escoitaba ventar e había mal tempo, e lle dixen á miña muller: espera, nada, nun cuarto de hora, eu vivo escasamente a 5 minutos da Ponte das Pías, nun cuarto de hora máis ou menos estou de volta porque isto, bueno, será un barquiño que se foi contra alí, contra as pedras, pero a ponte non caería. Si, eu cando cheguei, en un principio vin o barco que lle faltaban aproximadamente, non sei, coa noite era de noite, chovía bastante, pero sobre 25, 30 metros pa chegar á ponte. Parei inmediatamente o furgón, lle dixen ao compañeiro, por favor, que chamara por teléfono para avisar no outro lado, en Fene, por si non había aviso, porque, bueno, si pasaba algún coche o barco, pues, petaba contra a ponte, pois podía haber unha desgracia, non? Eu me baixei a parar os coches xa inmediatamente, que viñan dous coches detrás de mí. Cara ás 11:30 da noite, o capitán de manobras de Astano ordena desaloxar a todos os operarios que están traballando a bordo. Aínda faltan 2 horas para que a Discoverer impacte contra a ponte. Segundo os medios de comunicación da época, Astano nunca informaría á policía do perigo que se aveciñaba. Se estaba trabajando en el barco y todos tuvieron que abandonar el barco a las 12, creo recordar, por orden del capitán de pruebas, que estaba allí, que ya vio la situación muy peligrosa y hizo bajar a todo el mundo del barco, incluso él lo abandonó. Pero claro, o barco non chega en 5 minutos, ten un tempo de desplazamento desde o esteleiro hasta a ponte. En ese tempo non había un vigilante, non había nadie que daba de alarma, un remolcador que podera salir inmediatamente a rescatalo para evitar. Nadie sabía lo que estaba pasando en ese momento. El primer organismo oficial, si, por decirlo así, que supo lo que estaba pasando fue la policía local de Ferrol. Unha señora que vivía en Caranza, creo que estaba mirando pola ventá, a esa hora ao mellor padecía insomnio, ou iría a tomar un vaso de auga, pois mirou pola ventá e veu como o barco se iba contra a Ponte das Pías. Yo de Astano no recibí ninguna llamada en ningún momento que me alertase de lo que estaba sucediendo. Yo la única llamada que recibo es la de esta vecina de Caranza. Penso que hubo unha total descoordinación. Non sei quen, volvo a repetir, non sei quen podería ter que avisado o que sí sei é que a nós, á 1 da mañá, non nos avisou ninguén, salvo esta muller que, gracias a Dios, pois en vez de estar durmindo estaba asomada á ventana e puido velo, non? Porque senón, nin iso. Que el patrulla tardó 30 segundos en llegar desde que yo le di el aviso al puente. Porque estaban en la carretera de Castella. Si el patrulla, por ejemplo, está en el puerto, pues tarda minuto y medio, 2 minutos. En ese minuto y medio, 2 minutos, esos 3 vehículos que quedaron detrás del patrulla hubiesen llegado al puente. Y ahí ya no sabemos qué hubiese pasado. Non se sabe o que pasaría se non cortan o tráfico, porque a mí o que máis impresionou foi precisamente que o corte da calzada era totalmente limpo, o sea, non veías nada, chegabas alí e de repente quedabas enriba da auga, non? Entón, si alguén non avisara a policía, e a policía ao mellor tarda unha hora en cortar o tráfico, eu non sei o número de vehículos que pasarían nese momento por aquí. Non houbo desgracias físicas, non houbo mortes, afortunadamente, pero bueno, por unha maneira absolutamente casual e milagrosa, non? A nova comeza a estenderse por Ferrol coma un rego de pólvora. A incredulidade achega a moitos ao lugar dos feitos para contemplar a escena cos seus propios ollos. Viñan moitísimos curiosos e, ademais, enfadábanse cos periodistas, non? Porque cos xornalistas, porque a nós nos deixaban pasar, non sei, debeu ser a partir das 10 da mañá ou por aí, xa te deixaban avanzar pola ponte e tal, e chegar casi casi ata onde estaba roto aquelo. Ahora que estamos un pouco máis cerca, tan cerca como que estamos ao ladiño do que quedou, vese algunha abolladura. Si recordo pois moita xente que empezou a vir ás 2 da mañá, 3 da mañá, en pixama, cos nenos pequenos de 2, 3 anos, simplemente a curiosear. E despois, a partir das 5:30 da mañá, xente que quería vir a traballar a Astano. E claro, chegaban aquí, eu lles decía que non podían pasar, que non había ponte, a xente non se creía, decía, non, que eu teño que ir a traballar, que teño que entrar ás 7 da mañá, pero mire, señor, que usted non pode pasar, que non hai ponte. Protestaban as familias que viñan en plan curioso, e moito, incluso a policía e tal dicía, mire, es que este tampouco non é ningún espectáculo, non? Ao fin e ao cabo é unha desgracia. Non recordo exactamente a hora, pero aproximadamente sobre as 4:30, 5 foi o director, que creo que viña acompañado de alguna outra persona, pero dixo que era o director de Astano, eu evidentemente non o coñezo, e que tiña que ir a Astano porque había un problema cun barco que se había soltado e que quería pasar. Eu lle decía, sí, efectivamente, eso é o que pasou, pero non pode pasar, que ponte xa non hai. Este é un dos remolcadores que participaron nas manobras de rescate do Discoverer. Aínda que en principio todo transcorreu sin incidentes, non estiveron exentas de polémica. Contaba Ferrol con remolcadores dabondo para levar a cabo o rescate? Escatimáronse medios para recortar os custos da operación? Os remolcadores existentes en Ferrol non eran suficientes, se demandaron todos os remolcadores que estaban en toda a zona próxima, inclusive tuveron que vir desde a zona de Asturias para que con todos esos medios se pudera despois pois desplazar esa plataforma. Un dos remolcadores que acode ao rescate da Discoverer é o Alonso de Chaves, de potencia moi superior á do resto dos remolcadores cos que conta Ferrol. É de supoñer que isto facilitará en gran medida o rescate. Sertosa 25, avante media. A media del 25. 25 poca. 25 poca. Durante todo o día estuvimos perfectamente informados de que se ía facer co barco. De súbito empeza a falarse de que ven un remolcador de Xixón. Creo que era o Alonso de Chaves. Bueno, o remolcador estuvo, chegou a tempo, estuvimos esperando por el, efectivamente estaba previsto a súa intervención na maniobra. Hubo un momento unhas conversas sobre si tira o grande ou esperamos a que suba a marea que tiren os pequenos. O remolcador grande dicía que estaba disposto a tirar cando quixeran, pero había órdenes que dicían que non, que había que esperar. Non se usou porque a preparar a maniobra non tuvo tempo suficiente para preparala, entón se nos pasaba a hora. El mismo práctico, al ver de la dificultad del remolcador para estar en ese lugar, dando un resultado útil y ayudando a los demás, prefirió prescindir de él y le dijo que se retirase. Y el capitán del remolcador, evidentemente, se retiró. Pensamos que con el hubiera sido mellor, hubiéramos tido máis seguridad, pero tamén, por outra banda, pensábamos que había suficiente potencia como para, debido ás condicións meteorolóxicas en ese momento. Eu creo que estaban facendo tempo para poder ver si cos remolcadores pequenos podían sacalo e non faría falta a intervención do grande, porque tampouco teño datos de como son, pero creo que os rescates son carísimos e ao mellor por aí iban os tiros, inda que en ningún momento se nomeou a palabra cartos, non? O precio do remolcador non creo que estuviese na mente de ninguén, porque senón non o habrían chamado. Pa que o chaman si lle van a discutir? Non, o chaman porque fai falla. Sería terrible pensar que se permiteu que o barco chegara á ponte, por non pagar unha factura que sería demasiado gravosa pola actuación do Alonso de Chaves. 25 avante media, Arenal avante toda. Avante media 25. Arenal avante toda. Remolcadores empujando, todos parados y separados del barco. Erandio enterado, parado. Segaño enterado. 20 enterado. 16 enterado. Arenal mínima. Arenal mínima. O 28 de abril do ano 2000, o Tribunal Marítimo Central sentenciou que os traballos de rescate levados a cabo polos remolcadores constituíran un remolque ordinario. Pola súa banda, os armadores dos remolcadores sempre defenderon que as circunstancias que rodearon esos traballos convertíano nun servicio de salvamento marítimo. De que fora un ou outro dependían indemnizacións millonarias. Lograron rescatar el barco de como estaba. Con una maniobra compleja, así lo reconoce Astano en uno de los informes que presenta, le llama maniobra compleja, difícil. Para mí non me cabe duda que hubo un gran esfuerzo por parte de los remolcadores totalmente diferente a lo que es una maniobra de puerto y una maniobra normal. Las condiciones eran completamente diferentes. No era simplemente dar un remolque. Un barco se queda sin propulsión o se le rompe el timón o los guardines del timón a 20 millas de la costa y como no haya temporal no pasa nada. Llama a una empresa de remolque, venga a buscarme y pacta el precio, va allí, lo remolca y por 4 pesetas. ¿Eh? Cuando hay que hacer mucho más, cuando hay que arriesgarse, cuando es un trabajo intenso, cuando es un trabajo de responsabilidad, cuando es un trabajo incluso que se puede exponer la vida o se expone la vida, entonces ya nace la figura de salvamento. Para min tratouse de unha operación de salvamento marítimo, porque ao ser un barco, ao haber peligros considerables que se pudo haber pasado, pois, se empeorara o tempo a ponte para outra seguir hacia baixa o interior da ría, e ser recuperable o barco, en fin, puderon pasar moitas cousas. Se a maniobra sale mal, quen ten a culpa? Os prácticos. Quen o fixo mal? Os remolcadores que son pequenos. Quen o fixo mal? Os buzos que non miraron o que tiñan que mirar. É moi fácil a falar despois do que unha maniobra saliu correcta e estupenda e tuvo un resultado fantástico. Pero os riscos estuveron alí. Los remolcadores trabajan con muy poca agua bajo la quilla y entonces eso resulta peligroso porque trata de hundirlos y levantarlos de proa. Entonces, todo remolcador trabajando en estas condiciones, teniendo que dar al máximo de su potencia, evidentemente se somete voluntariamente a un peligro. Los que intervinieron tenían que haber tenido una indemnización acorde con el trabajo que hicieron, y no simplemente la liquidación de una tarifa o una pequeña propina por haber estado allí. Porque puede ocurrir que el próximo día pues digan que no estén, y que entonces sean otros los que se pongan a ello. Y entonces se darán cuenta, cuando venga alguien de fuera y les quiera preguntar qué es lo que cuesta sacar eso, le va a pedir a lo mejor el 30% del valor del barco, cosa que no hicieron los remolcadores. Falouse moito sobre o sistema de amarre da Discoverer. Cando as condicións meteorolóxicas así o exixen, os estaleiros reforzan as amarras que teñen dispostas habitualmente. A pregunta é, Astano chegou a instalar este sistema de emerxencia a noite dos feitos? Antes de a medianoite xa vimos que o vento iba incrementando, fomos a reforzar, intentando reforzar as amarras, o Astano puso todos os medios posibles, pero así que empezou a romper un través dos máis fortes, dos que tiña que aguantar realmente o barco, pois foi cando en cadea se desencadenou eso, había un remolcador tratando de empurrar alí para que non se separase o barco do peirao, pero foi imposible. Ese día las estachas fallaron todas. ¿Por qué? Porque la fuerza del viento estuvo sobre 140. No se sabe a exactitud, porque a veces es difícil de medir, pero tranquilamente, desde luego, pasó de 110. Sobre la 1:15 estamos allí en el muelle, rompió una estacha de proa. Estaba el remolcador, el de guardia, empujándonos, ayudándonos, y veíamos que le costaba mucho. Y venían para aquí el resto de los remolcadores. Estaba el Punta Segaño, que había pasado ya Bazán, es decir, que estaba a 7 minutos de nosotros, y el resto ya a continuación. Y fue cuando a la 1:20 se produjo ya alguna ráfaga de viento tremenda que escoró el barco y non pudimos hacer nada. Astano, recordo que non sei se foi nunha rolda de prensa, pero vamos, fixeron unha comparecencia pública entre os medios para dar a súa versión. Eles alegaban que ás 10:30 da noite foi cando empezaron a montar o sistema de emerxencia. Un sistema, se mal non recordo, eran unhas amarras, eran 16 amarras dobles de acero que ían ancladas, o sea, iban suxeitas nunhas anclas soterradas no propio estaleiro. Eles escudábanse en que ese sistema levaba 6 horas instalalo, pero claro, a pregunta do millón feita polos xornalistas daquela foi que por qué empezaran tan tarde. Cualquier profesional que conoce lo que tiene entre manos sabe que con ese viento atemporalado creciendo, aumentando, hai que tomar unas medidas inmediatamente, ya antes. Si nos queremos hacer unha mar normal, pois non prevemos que haxa moito vento, hasta forza 6, forza 7, bueno, pois estamos con traballo normal, podemos facer un amarre, digamos, de convencional. Pero si queremos ou prevemos que hai unha forza de vento incontrolable ou unha forza de vento moi grande, hasta que podamos pensar que poda vir, poñemos o amarre de emerxencia. Isto significa varias cosas. Primeiro, que se necesita personal, maquinaria e horas suficientes para montalo. Como mínimo 6, 7, 8 horas pode ser. Confiaron en el sistema de amarre que tenían, pero tal vez no se dieron cuenta que este barco no era como los demás. A directiva de Astano elude calquera responsabilidade no accidente. Segundo eles, a Discoverer estaba suficientemente amarrada. En el tema de responsabilidades, pues no hemos establecido ninguna acción especial porque entendemos que no ha habido ninguna responsabilidad ni ninguna negligencia. Eu estou de acordo co director de Astano en que Astano non tiña responsabilidades, porque o barco estaba, bajo mi punto de vista, estaba ben amarrado para o inverno, un inverno normal de Ferrol. O que está claro é que hubo unha neglixencia, non? É dicir, unha plataforma destas características con unha previsión de temporal, pois realmente, bueno, pois, o feito é que demostrouse que os amarres que había non eran suficientes. Creo que o gran responsable en principio é Astano. Ese barco non estaba seguro, non estaba seguro, non estaba atado en condicións, non estaban reforzadas as amarras, e esa foi a razón pola cal romperon, claro. Un dos puntos que a día de hoxe segue estando pouco claro, vén da man do temporal que azoutou a costa ferrolá a noite do accidente. A véspera transcorrera como un día normal de inverno nas costas galegas. Nada facía presaxiar os refachos de 120 km hora que se rexistraron cara á madrugada. O Centro Meteorolóxico asegura que deu a alerta aos organismos competentes, pero a Policía, Protección Civil e incluso Astano negan rotundamente ter recibido tal aviso. Para situaciones de viento, de fenómenos adversos por viento, el umbral establecido de aviso en aquella época, hablamos del año 1998, es de vientos, rachas de viento superiores a los 90 km por hora. Normalmente, cando é, digamos, ventos medianamente fortes, entre o 80 ou 90 km por hora, xa nos avisan de que hai alerta amarela en este caso, non? Normalmente si es el centro meteorológico el que nos avisa. Normalmente nos manda un fax con una serie de horas de antelación y nos dice lo que se puede venir encima. Protección Civil tuvo un fax dos servicios meteorolóxicos en donde se anunciaba que o día 12 podía haber ventos nas costas galegas, pero que non superarían o umbral para dar aviso á poboación. En consecuencia, si ben se mantiña unha situación de alerta, non se dou ningún aviso, posto que, repito, así se especificaba no fax que nos remite o servicio meteorolóxico. En un principio non había ningún dispositivo de alerta, así empezou, digamos, con ventos medianamente fortes, o que pasa que foi, digamos, unha racha demasiado forte, pero que non durou moito tempo, aproximadamente unha hora, non máis. Eu podo dicilo porque estaba de guardia e non se recibiu ningún aviso especial de temporal. Para min foi un temporal imprevisto. Entón, penso que para Astano tamén. El meteorólogo predictor que estaba a cargo de la predicción cuando sucedieron estos hechos, afirmó que había recibido una llamada de Astano antes de que se produjese el accidente, es decir, a las 11:30 de la noche. Con lo cual, de alguna manera, sí que de manera indirecta se puede deducir que Astano tenía conocimiento de dicho aviso. Supoño que, naturalmente, Astano tiña que ter medios de previsión meteorolóxica. E supoño que habrá habido, e que habría tamén na época, a pesar de todo, avisos periódicos de Protección Civil, que tiñan que recomendar a aquelas industrias e aquelas empresas, como se avisa aos colexios e como se avisa á ciudadanía, á sociedade civil, cada vez que hai unha presión meteorolóxica adversa, de que extremen as precaucións. Por consiguiente, Astano tiña que ter esa información perfectamente. O sea, eso non é motivo de eludir a responsabilidade. Os informes da previsión meteorolóxica sí que existiron, sí que constaron e sí que eran conscientes os que teñen que ser conscientes de que realmente se aproximaba a Galicia, en concreto a esa zona, un forte temporal. polémica é que ao mellor querían unha predición a 2 ou 1 día de eso, pero hai situacións meteorolóxicas como a que estou contando, o desplazamento dunha baixa a estas velocidades que os avisos hainos que mandar con horas, que foi o que fixemos. Coido que se informou con tempo suficiente e, sin embargo, aquí a reacción en moitos casos dos responsables de poñer en marcha medidas preventivas pois non foron todo áxiles que deberan ser. Os distintos informes emitidos polo Centro Meteorolóxico a véspera do accidente falan nas primeiras horas de ventos moderados. Ás 21 horas xa se advirte de ventos de forza 6 e 2 horas antes do accidente, os meteorólogos emiten un parte extraordinario no que se fala de refachos de máis de 100 km hora. Ellos dan unas cifras de viento y por lo tanto un temporal con unas previsiones inferiores a las reales. La previsión humanamente no se puede exigir nunca al 100%, porque nadie al 100% puede prever cuál es la dimensión de una tempestad o de un ciclón y qué velocidad van a tener los vientos. Tampoco el meteorólogo predictor va a inventar, digamos, la predicción en ese momento, ¿no? Simplemente se basa en lo que ha salido del modelo de predicción y este no preveía que se intensificasen los vientos como se intensificaron posteriormente. Independentemente que os responsables meteorolóxicos pois non tuveran a obxectividade ou a capacidade de previsión do que iba a ocurrir. Eu creo que o astillero debía haber tido, dicir, nin os ventos desa naturaleza, porque despois hubo ventos desa naturaleza superiores, e antes deso hubo ventos superiores que afectaron á zona de Ferrolterra e outras zonas de Galicia, con barcos en condicións semellantes, e no mar, e fondeados, e non pasou nada. Quer dicir que eso é unha fuxida desde un punto de vista hacia adiante, é dicir, que eso non é, digamos, a xustificación. A consecuencia máis inmediata do accidente é o corte da circulación na Ponte das Pías, a principal vía de comunicación de Ferrol e da súa bisbarra. A outra posibilidade é a de circular por esta estrada de Castela, incapaz de soportar a densidade habitual de tráfico das Pías e cun percorrido moito máis longo. Os políticos teñen que poñerse a traballar sen perder un minuto. A miña reacción inmediata foi pois, trasladarme inmediatamente a Ferrol. Aí convocamos inmediatamente a todos os membros que puderan ter incidencia en este feito, dende o capitán marítimo, as autoridades do porto, os representantes de Astano. Esperei hasta as 11 ou 12, efectivamente, que voeu Fraga xa desde Madrid a Santiago, de Santiago colleu un helicóptero, un día infernal, e diante de min chamou ao presidente Aznar, eso sí que me acordo, e lle dixo: José María, Ferrol está aislado. Ferrol, ahora mismo, en el plano nacional, tiene la primacía de todo, en todos los aspectos. Así que, adelante. Nestes momentos acaba de chegar un helicóptero no que, segundo parece, está a piques de aterrar o presidente da Xunta para comprobar aquí na Ponte das Pías en vivo, en directo, o estado de esta ponte despois do sinistro do Discoverer Enterprise. De por sí, xa Ferrol padecía un problema, un estrangulamento importante en Fene cara á circulación diaria, con grandes retencións. Claro, ahora viña este problema enriba, por tanto, todos éramos conscientes de que se avecinaba unha problemática social e económica seria. Os días posteriores ao accidente, Ferrol convértese nunha illa no medio de Galicia. Os atascos son interminables e non só os cidadáns de a pé o sofren. Moitas empresas e comercios vense prexudicados pola dificultade no transporte de mercadorías. Cómpre buscar novas alternativas. Era imposible saír ou entrar da cidade. Era imposible porque tiñas a estrada de Castela, cada 100 metros un semáforo. A ponte soportaba un tráfico de 30.000 vehículos, máis de 30.000 vehículos ao día, non? E claro, meter 30.000 vehículos nun recorrido que era 20 veces máis longo e con semáforos prácticamente cada 100 metros, tardabas, eu recordo tardar en chegar a Coruña, que hoxe chegase en media hora, recordo tardar 6 horas en chegar a Coruña. Facer colas interminables, nunca saber cando un vai a chegar, sobrecostes nos transportes, dificultad para conseguir as cousas en data, e depois, bueno,. Empresas con moitísimos problemas, porque claro, cando que se transporta vai en turismos, pois non hai gran problema, pero cando se transportan mercancías pesadas, os camioneros o estaban pasando mal e o ferrocarril se convirteu no transporte por excelencia, porque era a única forma de sair de Ferrolterra con mercadorías pois dunha forma un tanto ordenada, non? A xente respondeu da comarca, respondeu moi ben con eso, cos medios de transporte que había, que eran xa para nosotros casi algúns olvidados, e tuvemos que recuperalos de novo. Como, por exemplo, a vía do tren, que o ferrocarril en un Ferrol, pois non sei por que non funciona mellor, e as lanchas, que eran un elemento casi casi turístico como é hoxe. Ninguén podería pensar que as lanchas poideran servir para transportes de viaxeiros habitual. Despois o tren tamén funcionou bastante e iban bastante cargados. Había trenes moito máis frecuentes. E os servicios xa de viaxeiros por estrada, pois mira, pouco podían facer, porque era arranca para, arranca para e arranca para, non podía máis. O caos no tráfico non é a única consecuencia do accidente. O impacto da Discoverer rompe a tubaxe que abastece de auga potable o sur da ría, xa que estaba instalado baixo o mar, seguindo o percorrido da ponte. Porque os concellos non solamente Fene, sino que toda a parte sur da ría quedou sin agua, o sea, quedamos todos prácticamente, non? Unha cantidad de xente importantísima, non? Ares, Mugardos, Fene, bueno, toda unha zona grandísima da comarca quedamos sin agua, non? Entón, pois, eso foi o problema quizá máis grave en esos 7 días que estuvemos sin agua, moi grave porque había abastecemento, non chegaba para nada, tiña que vir coches cisternas continuamente, collían agua en varios sitios, a maior parte collían concretamente no río Eume, e foi un problema realmente tremendo, non? Los temas de conducciones de aguas están prácticamente resueltos, queda solamente, me parece, la zona de Fene, pero con la cooperación inmediata de excelentes servicios de la Marina, el tema creo que va a quedar resuelto. Houbo problemas porque, bueno, a Xunta, a propia Xunta de Galicia tampouco actuou como debera actuar. Eu coido que, bueno, concretamente en Fene comigo, pois, bueno, que viñeron aí, sí, unha delegación oficial a ver a ponte como estaba, pero máis ben para sacar a fotografía, non? O problema da auga, o caos circulatorio, as perdas na empresa e no comercio, todos estes factores constitúen o punto de partida para o nacemento dunha plataforma cidadá que reivindica a zona catastrófica ou de emerxencia para a comarca. Creouse unha plataforma cidadá donde efectivamente, xuntamente con os concellos, a excepción do Concello de Ferrol, solicitaban unha declaración de emerxencia da zona, non? Era moi importante realmente que fora declarada zona catastrófica para que houbera máis axudas económicas para resarcir todos os gravísimos problemas de todo tipo, sobre todo económicos, que todos os sectores, eu creo que todos en xeral tivemos, non? O goberno de España, que era o competente para declarar ou non a emerxencia da zona, pois considerou que como se habían adoptado as dúas medidas máis importantes, unha, a reparación inmediata da ponte, coa mellora sustancial da ponte, e despois, desde un punto de vista social e económico, se habían adoptado todas as medidas necesarias para que esa falta de comunicación fora mitigada ao máximo, pois entendían que esa declaración de emerxencia non estaba suficientemente xustificada. Non? Se non foi declarada, fíxose o mismo que si fora catastrófica, porque as axudas fixéronse igual. O sea, puxéronse todos os autobuses, puxéronse os medios necesarios para a comunicación con Ferrol. As xentes que foron perxudicadas directamente, a Xunta e máis o Goberno Central, pois axudaron a paliar esos déficits que poñían ter, no? E claro, todo eso foi cuantificado e valorado. Taxistas, comerciantes, restaurantes, bares, en fin, todo o mundo, concellos, que aínda hoxe día non, ningún concello cobrou prácticamente nada, porque houbo un destrozo importante na infraestructura, sobre todo viaria, nas carreteras e nas pistas municipais, e eso, pois, bueno, tuveron que asumir os concellos, non houbo apoio de ningún tipo, non? Creo que aquela xente o único que quería era derrocar un goberno lexítimamente constituído, que era o meu, del goberno de Ferrol, e como era un goberno do PP, valía todo, e valeu todo. Cando aparece unha plataforma que defende algo que non está de acordo coa sintonía do que eles promoveron antes, sempre van en contra dos poderes públicos, sempre van en contra que se queren cargarse o goberno, que se queren facer isto, queren facer o outro. Juan Blanco, evidentemente, pois, bueno, dá a súa versión, porque el en ese momento a Xunta estaba gobernada polo PP, evidentemente, entón, claro, el intentaba defender realmente pois, ao seu partido, non? Evidentemente, non? El tamén estaba gobernando en Ferrol, pero eu creo que a plataforma non naceu en absoluto para derrocar a ninguén, sino que naceu, pois, bueno, de alguma maneira para xestionar e presionar e apoiar, máis que nada apoiar tamén aos concellos, sobre todo nesta situación que estamos vivindo, non? Juan Blanco, penso que podía haber feito máis. Penso que podía haber feito máis, que quizáis tivo medo, entre comillas, do seu partido, non? Cando un alcalde creo que ten que olvidarse das siglas políticas e tirar cara á súa cidade, non? Eu creo que naquel momento hubo unha resposta rápida da ciudadanía dicindo hai que facer unha plataforma, hai que defender a situación que vive Ferrolterra ahora, e quen che di a ti, se ao mellor toda esa presión que se puido facer desde a plataforma influiu sobre o propio alcalde e os alcaldes da comarca para que todos foran a tal sitio a pedir alí para que nos puxeran isto. É que estamos nun país onde ou te moves ou se non, non hai nada que facer. Un dos maiores enfrontamentos que se derivan desta crise é o protagonizado pola Plataforma Cidadá e o por aquel entón delegado do goberno, Juan Miguel Diz Guedes. Como sucede en todas as crisis, en todos os problemas serios, hai quen quere a río revolto gañanza de pescadores, é dicir, hai quen tamén a política está no trasfondo dos temas e os adversarios políticos aproveitan sempre un problema para, bueno, para gañar simpatías por unha banda hacia eles e antipatías para os que temos a responsabilidade de dar solucións, non? E, por tanto, había fins políticos, evidentemente. Bueno, Diz Guedes prácticamente, eu coido que en este en outros temas foi un auténtico pasota, non? O sea, que eu creo que toda a súa actuación foi unha actuación prácticamente inexistente, máis a nivel propagandístico que a nivel de apoio real ao problema, non? Eu comprendía o nivel de exixencia das distintas plataformas ou de distintos grupos, non? Entendía, pero eu tamén tiña un posicionamento clarísimo e era que a administración, en este caso competente na materia, que era a Administración Central, o Goberno de España, estaba adoptando todas as medidas. La actitud de Diz Guedes pues era una actitud altanera, no realmente, o sea, no se metía en el tema, escuchaba lo que le decíamos, pero se veía como una persona que estaba forzada de alguna maneira a estar naquela reunión. Cando contestaba algo, realmente o contestaba de bastante mala maneira, no? Pudo haber momentos de tensión? Pois non digo que non, pero a miña actitude sempre foi unha actitude de comprensión, unha actitude de diálogo e sobre todo unha actitude de información. Máis alá das primeiras medidas que buscaban solucións temporais, crece a necesidade de restablecer canto antes a circulación polas Pías. Foron varias as propostas para a nova ponte, pero todas elas pasaban por unha inversión considerable. La gestión cotidiana la llevó el director general de carreteras. Yo lo que me ocupé con carácter inmediato es de informar al presidente del gobierno y de poner en marcha todos los trámites necesarios para que el Consejo de Ministros pudiera aprobar un crédito extraordinario y así enfrentarse con los gastos iniciales que produce el accidente, ¿no? La obra costará aproximadamente unos 900 millones de pesetas y es intención del Ministerio de Fomento y es compromiso del Ministerio de Fomento que ese puente esté terminado antes del día 30 de abril de este año. Bueno, os 900 millóns primeiros que viñeron, que eu xa non me acordaba cantos eran, os primeiros cartos que viñeron para mí foi unha solución xa grandísima, porque vin que un goberno funcionaba ao momento, que houbera un goberno, que houbera unha reunión de ministros para xa inmediatamente solucionar un problema que Ferrol tiña aos 3 días, eso é un avance impresionante. Pareceume unha medida necesaria en esos momentos, insuficiente, porque xa digo, o que nós pretendíamos era que se fixera unha ponte diferente, que se fixera unha obra moi diferente, aproveitando ese desgraciado accidente, que se fixera algo distinto, non? É moito máis moderno, moito máis de acordo cos tempos actuales, non? A ponte nova para mí, despois de todo o que pasou Ferrol, foi a grande decepción para Ferrol. Ou sexa, a ponte que vimos rematada non tiña absolutamente nada que ver coa ponte que víramos nos planos. Calquer cidadán de Ferrol que suele utilizar a Ponte das Pías sabe que a Ponte das Pías é unha ponte en medidas bastante escasa. Unha vez que fixeron, que máis lles daría darlle un metriño máis a cada lado, non? Ou un metro e medio, que serían ampliar 75 centímetros cada unha das dous carrís en cada sentido. Puideron aproveitar e gastando ao mellor 200 millóns máis, ao mellor facían un pouco máis ancha. Foi unha pena. Aquelas protestas a min doéronme moito, porque non eran protestas para facer mellor unha ponte, eran protestas. Pura e expresamente políticas, para hundir e derrumbar un goberno mellor ou peor facía o que podía. Si se suman os dous, o que pediu o alcalde, máis o da plataforma, e todo xunto valiu para que en 40 días tuviéramos ponte, felicidades ao alcalde, felicidades á plataforma. Donde están aqueles que protestaban pola Ponte das Pías? Ahora pódese reformar, ahora, pero non piden a reforma, porque é suficiente e é válida. Fue la mejor solución dentro de las soluciones urgentes posibles y yo le tengo que responder, creo que fue la mejor solución. Fue la que más rápidamente se podía hacer y se hizo, y finalmente porque quedó además, por añadidura, mejorado el acceso a Ferrol a través del puente de As Pías con 4 carriles en lugar de 2. Un plazo de mes e medio facer unha ponte nova que está funcionando agora, que todo o mundo dicía isto que dentro de 4 días cae, ou se non cae, ao menos decía vai quedar moi endeble, e ao final está aguantando a Ponte das Pías como unha campeona, non? Eu creo que foi unha das maiores proezas que se fixo en Ferrol, eu creo que en moitas partes do mundo, en función da rapidez con que se puido facer unha ponte en tan pouco tempo e que quedara tan ben. Sigue sendo a solución que nos sacou en 2 meses do apuro e sigue sendo unha solución que hoxe sigue sendo unha ponte transitada, segura, non é todo ampla que quixéramos, pero está aí. Outra das exixencias da plataforma cidadá era a finalización do tramo da autovía Fene-Ferrol, que levaba máis de 10 anos de atraso respecto á data prevista. A obra finalmente fíxose, pero de non ser polo accidente e a conseguinte presión da cidadanía, estaría rematada hoxe. Se ha aprobado la declaración de urgencia de la licitación de un tramo de la autovía de Fene a Neda Narón, para que esté también en el transcurso de los próximos 3 meses aprobado ese proyecto. Todo este tema pois, serviu efectivamente para acelerar as obras da autovía, que levábamos moitísimos anos reclamando, non? As autovías, ocurrira na Ponte das Pías, tiñan que facerse, porque eso xa estaba predeterminado para Ferrol. Por tanto, eu non creo que a Ponte das Pías influíra en nada para apurar aínda máis a chegada da autopista a Ferrol. Eu creo que a propia plataforma, pois, bueno, tuveron unha parte importante de que por fin se fixera esta obra da autovía, si ben non como nos quixéramos, pero bueno. A plataforma non pode asumir o protagonismo de que esa vía de alta capacidade fora feita máis rápido ou mellor feita por como consecuencia das súas reivindicacións. Esa autopista estaba programada e o único que sucede é que ante este problema, evidentemente, se acelerou todo o proceso como consecuencia deste problema e das consecuencias dese problema. O caos vivido tralo accidente do Discoverer non deixa de ser unha anécdota para os que a viviron a través dos televisores na súa casa. Pero en Ferrol siguen sendo moitos os que pagan todavía as consecuencias daquel sinistro. Os mariscadores viron gravemente reducido o banco de ameixa no que traballaban e o que é peor, a Ponte Vella continúa no fondo da ría. O que fixo Discovery Enterprise foi imposibilitar a circulación de agua ou reducila en gran parte, ocupar físicamente a maior parte do banco e o que fixo foi reducir o banco, que era o produtor de máis do 60-70% de todo o marisco da ría, a apenas, hoxe en día podemos calcular que o Banco das Pías está a un 20% da súa capacidade de produción. O día seguinte de quitar o barco xa puidemos ir traballar. Fondeamos no sitio onde estaba o barco hacia Ferrol. Entonces ao tirar o raño ao mar, antes de o barco era area, había 7 ou 8 metros de profundidade. Despois de que quitaron o barco, os remolcadores tirando as hélices, eso move o fondo. Despois de quitar o barco, no sitio da area había pedra. Xa non había almexa nin había nada. E en vez de 7 metros de fondo, pois había 12, 14 metros en sitios. Se fixo unha suposta limpeza e ademais foi asinada polos entonces patróns das cofradías de Barallobre e Ferrol e polo entonces biólogo da zona, conforme esa zona estaba limpa, que aí non había nada. Se pudo comprobar despois que non. Efectivamente, os fondos siguen estando con cascotes, o sea, limpouse en parte posteriormente gracias á presión que houbo e que, bueno, se fixeron incluso das propias cofradías, non? Eu coido que a de Barallobre fixera no seu momento uns vídeos submarinos para demostrar, eu os vira, concretamente, para demostrar que había bueno, toda unha cantidad de cascotes tremendos abaixo que eran moi negativos para o marisqueo e para o tránsito das embarcacións, en fin. Se limpou posteriormente gracias á presión que houbo, pero eu creo que non se limpou en condicións, eu creo que aínda hai moito abaixo en estes momentos sen limpar, non? Cando se recupera un daño hai que recuperar como estaba inicialmente. Eu se tiña un accidente no coche, non me amañan a chapa e me deixan por debaixo todo feito unha porquería, porque entonces o coche non anda, é dicir, tengo que amañarlo de fora e de dentro. Aquí o que se fixo foi chapear, <coughs> amañar a ponte e deixar todo o demais como estaba. Bueno, como estaba no, como quedou despois do accidente. Nós entendíamos que os mariscadores eran uns perxudicados directamente porque afectaba a un área importante da zona de marisqueo, pero tamén lles dicíamos e lles informábamos que todo iso iba a ter unhas consecuencias indemnizatorias, non? E que, por tanto, ahora non era un momento de crear problemas, sino era un momento de axudar para que cuanto antes pois cada quen puidese xa recuperar a súa situación económica de normalidade, non? Cando as depuradoras están construídas, cando acaben as axudas para os mariscadores, ao redor de 380, creo que son, sí, cerca de 300 e bastante mariscadores a flote que hai nesta ría, terán que deixar o seu traballo. E porque non vai haber marisco para eles. É dicir, non van poder seguir traballando. Entón, ou se fai algo, ou se acaba a día de hoxe unha das principais empresas da comarca. Nah, que o que non se ve non se, xa queda tapado, entonces non se preocupa nadie del. O sea, nada máis que a administración se preocupa do que ve a opinión pública, do que se ve á vista pero o que está no fondo do mar, como non se ve, aí queda todo. Chega a hora das indemnizacións. Mariscadores, empresarios, comerciantes, transportistas, todos reclaman unha solución aos seus problemas, pero quen debe facer fronte a estes pagos? E, sobre todo, finalmente recibiron os afectados esa axuda? O accidente afectou en un primer momento a todos os sectores, eso non hai lugar a dúbidas. E, por tanto, era lóxica e lexítima as reclamacións e as preocupacións dos propios sectores, non? Pero nós insistíamos que había compañías de seguros responsables deses feitos e esas compañías de seguros son as que tiñan que responder dos danos e perxuicios e, por tanto, informábamos e asesorábamos de que realmente había que documentar todos esos perxuicios para que se puderan reclamar, non? O sector marisqueiro recibiu indemnizacións por parte das administracións, por parte das compañías de seguros e tuvo despois compensacións. A nosotros nos diron pola semana que perdimos, nos diron a cada mariscador 48.000 pesetas daqueles tempos. Pero nosotros non o noso non é as 48.000 pesetas, sino a recuperación, volver a poñer todo como estaba, a recuperación do fondo das Pías pa que volvera a criar marisco. Esa xente quedou moi perxudicada e, se che digo a verdade, non sei como lle solucionaron a papeleta, se tiveron esas axudas, se cobraron algo ou non cobraron. Houbo axudas suficientes para toda esa xente que tuvo perdas. Houbo axudas por parte dos gobernos, tanto do autonómico como do goberno central. Hai incluso ahora mismo asociacións de comerciantes e de distinto índole que non recibiron ningún tipo de subvención, xa non como zona catastrófica, senón como prexuicios que tuveron realmente grandísimos, non se lles resarceu de ningunha maneira, non? Entón eu coido que realmente esa comarca foi abandonada sistemáticamente e en este caso concreto, unha vez máis, foi tamén abandonada, non? O xuizo para depurar responsabilidades na causa da Discoverer foi arquivado tres veces e reaberto outras tantas. 11 anos despois daquela fatídica noite, aínda non se coñece o final desta historia. Hai un principio fundamental en el derecho, que todo aquel que por acción ou omisión causa un daño tiene obligación de reparar el mal causado. Espero que deso, como de outros accidentes, se aprenda para que non volvan a ocurrir. E moitas veces, desgraciadamente, en seguridade marítima non somos capaces de extraer conclusións positivas para que non volvan a ocurrir. Ti suponte que houbera 100 mortos, dous autobuses que eran aí. Eu creo que a repercusión era moito máis forte. Era un feito moito máis mediático, era un feito que chegaría moi lonxe de aquí, e entón, pois, se axilizaría, como se axilizan outros casos onde as vítimas son moitas máis. Pero aquí, como non houbo. Está claro que el que no hubiese ningún tipo de víctima ni herido ni nada, está claro que ayuda a minimizar un poco la falta de responsabilidad o el fallo si lo hubo de alguien. Está claro que si hubiese habido víctimas, las cosas serían de otra manera. Evidentemente, cuando un accidente produce la muerte de unas personas, los jueces y los fiscales son mucho más estrictos. Se hai responsables, tampouco hai quen teña que pagar. Eu supoño que aquí hai que señalar a alguén para que precisamente moitas das reclamacións que están en curso poidan ter algún día un fin de recuperación económica. Se non hai culpables, pois parece que non hai quen pague, non? Estou convencida de que vai pasar o tempo, pasar o tempo, pasar o tempo e quedará arquivado. E nunca máis se falará. Pero convencida. Non sei que poderes fácticos hai detrás, pero nunca imos ver ningún condenado por este tema. Aquí pechamos por hoxe a nosa caixa negra. Xa saben que neste punto só me queda citalos para unha vindeira vez na que voltaremos a plantexar preguntas dun feito que seguro que lembran ben. Ata daquela.